O cerco galego lamenta a xestión que provocou a escaseza de xurelo nas augas de Galicia. O sector afronta unha situación complexa a que se suma a falta de outras especies ou o incremento do prezo do combustible. A frota pesqueira está a enfrontar un momento complexo dende hai tempo. Un dos segmentos máis afectados está a ser o do cerco galego, que agora mesmo ten poucas alternativas para poder manter a actividade. Tiveron que comprar cota de sardiña no Golfo de Cádiz para paliar a falta de xurelo en augas galegas. Pois nós tampouco non hai maneira de poñelo, que fai falta un árbitro, que é a Consellería de Pesca, a Más Madrid. Bueno, pois entón o xurelo agora non estaría recuperado, pero non estaba da maneira que está. Quedamos en un xurelo, entón a flota que vivía do xurelo, esta flota pequena, que vivía daquelas 100 caixas, 50 caixas de xurelo, pois podía aguantar, pero agora acabouse. E a flota que se vaya non vuelve. Poderemos quedar ou poderán quedar 7, 8 ou 10 ou 12, non digo que non, pero o país vai quedar mal, porque esos puestos de traballo terán que marchar para fora, como marcharon nosos abuelos, e así. Entón, por qué? Pois isto é culpa, nosa tamén é culpa, que eu reconozo que o sector ten culpa por non se sentar, dialogar e buscar solucións. O representante dos armadores de cerco de Galicia, a Cerga, apunta que a política non axuda, senón que máis ben se enfronta aos traballadores do mar. O futuro do sector preséntase complicado. Non, mira, a flota este ano, un 40% da flota, un 50% da flota, xa por non poñer máis, se aguanta, e como veñan os desguases, baixenos a flota. Pero baixenos, pero las pagaremos, porque despois virán multinacionales ou que queira buscar, porque o sistema xa se está poñendo para isto. Pero que é a flota artesanal, desta flota de cerco e todo isto se va. Os políticos non lle interesa nada, solamente con subir un céntimo máis o gasoil ou gasolina ou que sea, xa está. Non lle chega un céntimo máis, xa está. Ti se non tes vai rogar, que é o que se fai, Os cerqueiros tamén teñen que facer fronte ao aumento do prezo dos combustibles, que se suma á escaseza de especies obxectivo deste segmento da flota.